Bueno, pues muy bien, solo hay que ver la clasificación. Estoy muy, muy contento por ello porque creo que este club, con este presidente, con esta afición, pues se merece que luego esté ahí arriba. Nada, desearle que continúe así toda la temporada, que ojalá pues este año podamos mínimo estar ahí entre los 6 primeros y optar a un hipotético ascenso que sería para a cidade, para o club, para todos os lucenses e todos os aficionados ao Lugo, pois unha gran noticia. A parte, este estadio é un estadio onde a xente está moi encima e bueno, creo que é un partido onde todo o mundo ten que vir a apoiar o equipo. É certo que se leva poucas xornadas de liga, pero bueno, a resposta dos xogadores, do club, do equipo está sendo fantástica. Bueno, eu como aficionado pues, viría evidentemente a apoiar o equipo porque vai a ser un partido nestes momentos para eles determinante, importantísimo. Bueno, que axuda de todos, pues, o futbolista creo que rinde un porcentaxe sempre superior ao habitual, facerse forte na casa como local é moi importante. E máis, pois, despois da victoria do outro día que gañaron en Lorca, que bueno, me imagino que para o equipo sería un subidón moi importante despois do tropezo con Numancia, verse aí arriba, non hai máis notas positivas para a xente, non pode faltar. Eu, desde a distancia, animo a toda a población de Lugo, das comarcas, a todos os aficionados, pois que bote unha man máis que nunca ao Lugo para seguir soñando, para seguir co equipo e que isto continue adiante.